Fue un presentadora de un programa na televisión de Galicia, pero eu son cubana, pois sí. Porque estou aprendendo a falar galego. Eu vivo en Carballo, son Anita e isto é Botalla Sucre. E por aprender galego, eles contactaron conmigo. E hoxe é a estrea do programa. Así que imos facer unha reacción porque estou super nerviosa. O programa comeza às 18 na TVG, Televisión de Galicia. Así que imos. Ya casi comienza. Ok, vou facer unha videoreacción ao primeiro programa. Estou moi nerviosa, pero foi unha experiencia moi bonita. Eu non sabía falar moito galego, o que había aprendido ao principio, pero logo deste programa sen código postal aprendí moitísimo máis. Entón, tamén como perdí un pouco a vergoña do falar na rúa coa xente, sabes? Non sei, vou comenzar. Boas, queridos, queridas. Vale, él é Víctor, e Víctor ten moita enerxía. Víctor é moi famoso acá en Galicia, na TVG, e cando eu coñecín a Víctor, era como, oh Dios mío, oh meu Deus, el ten moita enerxía. En o primer programa eu non falaba, eu non me movía moito porque estaba moi nerviosa. Miña primeira vez na televisión. Sabedes a dinámica do noso programa. Visitamos un dos nosos concellos e ali coñecemos o máis simpático, o máis característico, o máis descoñecido e o máis sorprendente. Amigos, Sen Código Postal inicia unha nova etapa. Sen Código Postal 2.0. E por que 2.0? Porque os engadimos unha nova sección. Coñeceremos 2.0 o máis mediático dos nosos concellos. Eu presentaba o máis mediático de cada concello en Galicia que fuimos visitando. Que hai descoñecer. Por certo, xa estou vendo. Seguideme. Mírame aí. Ahora voy a salir yo. Ahora salgo eu. Muy tímida, sí. Era como actúa natural. ¿Cómo estás? Muy bien. Muy ben, Anita. Que ben, así me gusta. Xa yo viño falando aos nosos espectadores de que temos unha nova compañera no programa, va a ser ti, que te vas a encargar de buscar o máis mediático dos nosos concellos. Pois sí. Preparadísima. Anita, ahora sé que falei castelán, tenía que falar galego. Eu son de Cuba. Es de Cuba? Sí. Galega, pero de Cuba de onde? Cuba de Matanzas, Home, Cuba. aquí celebrase moito sí, o día de... Sí, San Martiño. O 11 de novembro. Ya, sí, xa aprendí moitísimas cousas. Estou bromeando. E canto tempo levas entre nós? 2 anos. 2 anos. 2 anos. Perfecto, pero Sí. falas un galego... Estou practicando. Un galego... Teño un reto de falar galego en 100 días. E eu propoñer eu, pero vexo que xa vas con iso na cabeza. Daqui a final de temporada imos ir testando. Eu estou seguro que aquí a rematala vas falar un galego, vamos, académico non, por riba de académico. Eso espero. A ver, Iso Anita, fora do espero. tempo que che ocupa o Sen Código Me Postal estoy rectificando yo Valo pasar ben, pero vai chupar tempo, porque as cousas ben feitas queren tempo. Ti a que te dedicas? Eu creo contido nas redes Influencer, oh sociais. my God. Iso que é exactamente? É que son maior, Creo vídeos da miña experiencia en Galicia. Fago dende que vivo aquí hai 2 anos. Teño unha comunidade bastante grande que de seguro están vendo este programa. Pero como é a comunidade de grande? Máis de 1 millón de seguidores. Non vou saudalos a todos, quero dicir, xa hoxe vai Pepe Manolo e Antonia, outro día xa era outro. 1 millón. Sí. Entonces, esa propia. Creo que demos coa persoa aceitada. Anita, trae o material para traballar? Pues sí. É importante o material porque eu levo sobre, Anita, tira de micro. Aquí o teño. Perfecto. Entón, estamos listos os dous. Ti a preguntar polo máis mediático, eu vou buscar o noso Cicerone. E nada, que teñamos sorte os dous, que non vai ser un programa mallado. Anita, veña, moita sorte. Ben vida. Gracias. Alá, caña Narón. Venimos a lo. Agora vou reaccionar pues a miña parte onde eu participo porque entrevisté a xente na rúa moitísima, facía preguntas. Se terás 25, 26. Vou reaccionar. Hola, ¿qué tal? Hola, buenos días. ¿Es de Narón? De aquí de Narón, sí. Un ayuntamiento de Neda. Sí. Vivo aquí ahora en Narón. ¿Cómo se llama Can? O can chamase Roma. Roma. Como Roma, se o miras a inversa, é amor. Amor. Sí, Claro. sí.
Que bonito. Vai facer ano e medio. Entonces estou moi contenta. Que tal é a vida aquí? Aquí vivese moi tranquilo, un sitio moi cómodo para vivir. Claro, Creo que tenía normal, que entrevistar a Ai, xente aquí que en preguntar maravilla. qué tal a Estou vida en encantada, a pesar de Narón. que eu nací aquí na zona de ¿Qué Neda, tal? que pertenece aí á miña espalda. Pois a verdade é que moi ben, un querían sitio mudarse. estupendo para vivir, moi Preguntaron tranquilo, con máis moita zona mediático de verde. Narón. No, en Narón se vive moi ben. De As feito, persoas decían cousas diferentes, pero eu tenía que encontrar o máis me parece que é mediático. a sexta cidade de Galicia. Aquí temos un espacio moi grande onde podemos hacer actividades deportivas. A xente é moi Familiar, maja en Galicia, hai verdade? moita xente Eu teñía moita nova. vergoña, pero a Son xente é moi rapaces, hai maja. moito pícaro, moito Moi neno simpático. Sí. pequeno. Veciños, pois podes chamar por eles aí unha porta calquera, que son todos moi sociables. Eu tamén me deixo querer. Con 3 palabras, ¿cómo definirías esta vila? Con 3 palabras. Pois mira, que é moi acolledor. moi aberto para todo o mundo. Agradable, divertida. Familiar, Pois eu diría que, bueno, interesante, activa e tamén tranquila. unha vila para vivir. Maravilloso, Galicia calidade. totalmente. Galicia calidade. Ese día hacía moi ¿Quieres Muy enviar buen un saludo? clima. Saludo a todo el mundo y a disfrutar. A todos os galegos, vamos a decir, ¿no? Hola, Boas, ¿qué tal? Buenos días. Ahí, ¿Es de ahí Narón? estoy de Sí, nuevo. vivo aquí en Narón. Estou buscando Ese era o el máis profesor mediático, de máis los famoso niños. acá en Narón. Que podría ser? Aquí temos bastantes actividades deportivas en Narón. Sí. Aquí neste paseo hai moitas actividades. Hai o de moteiros, que reúne aquí Ahora estoy 300, preguntando máis 400 mediático. motos de toda Porque España. iba O parexo facendo marítimo aquí de diferentes Xuvia, que preguntas é mediáticas. Maios tamén é moi bonita, enches as calles de flores. Pois sí que me metes agora nun lío. O monasterio do Couto que queda aí tamén. Pode ser o monasterio do Couto, pero que creo que hai máis cousas. Pasa que ahora, como se pregunten algo, pasa que te olvidas de todo, ¿no? As playas as temos todas ao redor, témolas moi cercas todas. Hai un mirador aí no Coto de Ancos que está moi ben porque se ve a ría. Ajá, decían Este parque me diferentes gusta de cosas. moito. Un mirador, el paseo marítimo, o paseo marítimo. me gusta de Narón. Gústame todo. Gústame todo de Narón. En Narón está el camino inglés que hacen los 100 kilómetros hasta A verdade é que o Santiago, paseo Camino de marítimo Santiago. é moi mediático acá en Narón. Gústame moito, pero vou seguir buscando a ver que máis atopo. Vou seguir buscando a ver que máis atopo. Anita, que ben falaste galego. Estou Boas, que tal? Hola, que tal? Ben, como te chamas? Chámame Isabel Díaz Ella era Robles. Isabel. Ella me Isabel, iba a ¿eres contar de o máis Narón? mediático. Sí, son de Narón. Que sería o máis mediático en Narón? Algo viral nas redes sociais. Pois, a ver, tanto como viral, non sei, porque hoxe en día hai cousas moi virais e moi curiosas, pero, dende logo, que si sempre chama a atención en Narón e a xente visita, pois sería, por exemplo, o Mosteiro do Couto, o Camiño Inglés, non? Que pasa por aquí, por suposto, pero, bueno, hai unha cousa que tamén eu penso que é moi espectacular, moi especial, que é a Magnolia, non? Como nos se chamamos. El Magnolio, era un pois esta Magnolio árbore moi que está aquí antigo detrás de nós. que está aí Ese. en Narón. Sí, esa de aí. É unha magnolia grandiflora, aquí eso chamamos esta árbore a magnolia. Que tan de especial esta magnolia? Bueno, pois por un lado a idade. A idade. Ah. Sí, creemos que ten como 230 anos, ¿no? Entonces xa digo, a máis bella de España, en Galicia a fixo. Eso, tamén a máis grosa, non a máis alta, vale? Que as hai máis altas. Esta ten 14 metros que ben lle chega. Wow. Pero é das máis grosas, 6 metros e pico de perímetro que ten ao redor. Moita xente fai falla para abrazalas se queremos. Sí. Sabes a quen o plantou? Non sabemos moi ben como chegou aquí. Hai teorías que din que se atrouxo un señor que era espía e tamén embaixador plenipotenciario e chamaban de Napoleón e din que atrouxo nunha macetiña de Francia. Meus amigos me han escrito que estaban vendo o programa. Izquierdo, Sí. pero bueno, é por tradición oral, realmente non hai nada escrito que afirme. Pero tamén hai outras teorías que din que veu nun barco de Estados Unidos, porque isto é típico de Estados Unidos, Sí. pero bueno, dende logo, xa digo, sabemos que de finais do século XVIII e deso en Europa non hai moitas. Entón dirías que Magnolio é o máis mediático de Narón? Pois non sei se é o máis mediático. Dende logo está claro que é unha árbore senlleira de Galicia é moi recoñecida, pero que si é o máis fotografiado e polo tanto quizáis mediático sería o kilómetro 100 do Camiño de Santiago. O kilómetro 100? Gustaríame velo, onde está?
Pois está aquí moi cerquiña, porque o camiño inglés pasa O xusto por kilómetro aquí, 100, e nada, que temos aí, se queres te es de acompaño donde e imos a partir velo. de ahí Pues hay claro. 100 Moi ben. kilómetros hasta Pero Santiago. non queres abrazar primeiro a Magnolia un pouquiño? Ah, bueno, sí, si da suerte, imos. Imos? Dado sorte abrazaron a Magnolia, así que eu abracé a Magnolia con Isabel. Isabel é moi maja. Saludos, Isabel. Aí estamos. O máis mediático, kilómetro 100. Do camiño inglés. Entonces sería ese. Sí, esta de aquí. Mira Ahí que está. bonitinha. Sí. Aí a temos. Entón, Isabel, estamos xusto a 100 kilómetros de Santiago. Correcto, como ven día aí a pedra, a 100 kilómetros exactos. Esta pedra, entón, é un punto importante acá en Narón. Sí, por suposto, porque aquí marca, pois eso, eses 100 kilómetros que é sempre o mínimo que o peregrino ten que facer para poder ter a Compostela cando chega a Santiago. Entón, eso, todos os peregrinos saben que mínimo teñen que empezar dende aquí, do kilómetro 100 en adiante. Ainda que, bueno, moitos empecen máis alá, pero sí, por eso é importante para nós, porque sempre sabemos que ímos ter peregrinos por aquí. O camiño que pasa por acá, por Narón, é o camiño inglés, non? Sí, efectivamente, se chama o camiño inglés porque a xente que viña facendo o camiño normalmente viña de Irlanda, de Inglaterra. Esta xente, en vez de saltar a Francia, cruzar toda Francia andando e chegar a Santiago andando, cruzando toda España, prefería, pois eso, desembarcar aquí no norte de Galicia, na nosa ría, e xa camiñar ata Santiago de Compostela. E como viñan falando inglés, pois se chamamos o camiño Eu teño inglés. que facer o camiño de Santiago, é moi unha cousa importante que para teño esta vila, non? que Sí, hacer. porque os peregrinos o que van facer é traer tamén pois novas ideas, e van a traer tamén cultura e tamén economía, porque obviamente pois tamén son cartos, non? E polo tanto para os negocios, para a xente de Narón, tamén o camiño é importante dende ese punto de vista, todo importante, pero sobre todo a cultura e a tradición non perdela. Aos peregrinos que pasan por acá por Narón, que consello lles darías para que teñan unha experiencia memorable? Bueno, pois por suposto, eu diríalles que camiñen despacio, con tranquilidade, non hai presa, que disfruten da paisaxe, dos monumentos que temos, por onde van pasando, como decíamos, eso, o Mosteiro do Couto, a ponte, cando crucen, unha ponte antigua medieval, que se fagan a foto co cartel dos 100 kilómetros, que fagan eso, que disfruten, que deixen o móvil solamente a foto, despois que o deixen, o poñan aí en modo avión, sin móvil. Yo quiero facer o Camino de Santiago sin móvil. Con la naturaleza solamente, antes grabar un pouco a peregrinos facendo fotos nas letras. Sí, porque é un dos sitios eso tamén moi fotografiados e moi vistosos, donde pois eso, o peregrino que pasa por Narón, pois quere ter unha foto onde poñe Narón e demais, eso, que está aquí xusto pois aos 100 kilómetros. Isabel, a ti como sabes tanto? Bueno, eu sei un pouquiño do camiño e do que temos en Narón, porque, bueno, son guía de turismo, e polo tanto, pois eso, tocoume xa facer o camiño pola miña conta e con turistas tamén, con clientes, e, bueno, ensinar esta terra que é fermosísima. Sí. E ademais desta pedra, que outros sitios fotografiables hai en la vila? Sí, pois aquí en Narón temos, bueno, un montón, temos os antigos muiños, un tanto o que temos hacia lá. Eu, antes de facer esta entrevista, estaba moi nerviosa. Leí o guión como sin parar todo el tiempo, toda la mañana, porque toda a mañá, porque isto se grabou en la tarde, na tarde. Entón, eu pasaba toda a mañá o camino no taxi hasta Narón, lendo o guión unha e outra vez para aprenderme ben todo. Do ponto, como o que temos aquí en Maisterquiña, en Xuvia, temos tamén, por suposto, o Mosteiro de Xuvia, que é unha das igrexas máis importantes, románicas, maravillosas, Mosteiro do Couto. Temos a ponte tamén Peonil, que hai aí que cruza a desembocadura do río Xuvio, e o comezo da ría, que tamén vamos, para fotografía, sobre todo no Solpor, xa é preciosa. Bueno, hai un montón de riconciños por aquí, todo o que é a zona verde, a Magnolia, por suposto. Hai un montón. Bueno, moitas gracias, Isabel. Como boa instagramer, interésame moito esta información, así que estamos tardando moito en facernos unha foto aquí. Pois veña, unha foto, sexa. Ven. A ver, como nos poñemos, que tires a esparte? Pois aquí, sonríe. A foto para Instagram.
Ya saben, se van a Narón, fagan a foto na pedra 200 kilómetros. A verdade é que eu pensé que iba a estar máis nerviosa. No quería como que mis amigos me vieran, como verlo con personas porque me da moita vergüenza a mí misma. Lo decidí ver yo sola, eu soa. Pero está muy bien, estoy muy feliz. Espero que vean el programa Os Galegos en la TVG todos domingos a las 8 da tarde. Nada, así me ayudan un montón porque de verdad me hace mucha ilusión. Está muy bonito, me gustó mucho la verdad. No olviden suscribirse, darle me gusta a este vídeo que es muy importante e botar azúcar. Chao.